A operación leva por nome Boxes Charada e deixa polo de agora 3 persoas detidas, 2 delas en Navarra investigadas por tráfico de armas e municións e a terceira en Sanxenxo. Está sendo investigado pola fabricación ilegal de explosivos. A Garda Civil iniciaba as investigacións no pasado mes de setembro a raíz da compra de certas sustancias químicas denominadas precursores de explosivos por parte deste veciño de Sanxenxo, un varón de 35 anos. Tirando do fío, o Instituto Armado puido comprobar que estaba a empregar esas sustancias para a fabricación caseira de mesturas explosivas e incendiarias como pólvora negra ou termita, que son moi perigosas polo seu poder destructivo. Ademais, o home dedicábase a publicar vídeos nas súas redes sociais explicando paso a paso como se elaboraban estes compostos a través de distintos tutoriais. O home foi detido a semana pasada e quedou xa en liberdade. Está sendo investigado polo xulgado de instrucción número 4 de Cambados. Ademais, en Navarra, a Garda Civil identificou a un segundo comprador que ten antecedentes por tráfico de armas. Foi arrestado canda a súa parella. O varón tiña xa antecedentes tras un operativo en marzo do ano 2020 no que se desartellou un taller clandestino na súa vivenda no que se manipulaban armas para o seu posterior tráfico ilícito. A investigación determinou que na actualidade ele e a súa dona estaban tratando de adquirir pólvora para empregala na fabricación ilegal de munición que vendían coas armas que supostamente fabricaban.